Non hai máis novas da vanguarda que as que nos dan pola televisión. Como serán as barricadas da dignidade al século XXI? Non pasarán as nosas aulas. Aquí hai un colexio electoral que en democracia vai vos dar unha lección. Eu nunca vi un pobo en pé se non cando berrase nunca máis. Quedaron fotos das encrobas e na memoria o Frente Popular. Son irmanguiñas da Fusquenlla, tataravós dun mártir de Carral. A dignidade desta terra volverá. Se algunha vez vin barricadas, foi un de outubro na televisión. 1000 barricadas de miradas, 155 represións contra o poder. Non poden nada. Cando se asetivou de popular, xa se activou a madrugada de mañá. Giuliac Abril 74. Sempre me emocionou esa canción que di quan guañemos al combate, falándonos de outra revolución. Lonxe no tempo, a máis no espazo, pero metida en cada corazón. Para quen souber que o ser humano é sermón. Giuliac Abril 74, 3 meses antes o ano en que nacín, que foi un 14 de xullo doutra revolución que nunca vin. Pela revolución dos cravos, sei para sempre que sempre abril e octubre ai que tremoli l'enemic. Visca Catalunya lliure.